Viaxar ata... Oh, para, bons días. Como fixen, o baile do pañuelo do tipo como era, espera. Pero un segundiño, como estamos? Espera aquí que vou a meter. Calor arriba e baixo, empezamos con forno, empezamos con todo, empezamos con enerxía. Calor convencional, e como xa teño máis ou menos colleito, o calor deste forno, 200 graus, que imos asar un pouco de verdura. Acordades vos? Había un tipo, o Paco Porras chamabanlle, facía o baile do pañuelo. Facía así unhas movidas, eu cando iba á discoteca, cando era xove, facía o baile do pañuelo que flipabades. Ai, Dios mío querido, como vai todo? Hai que darlle un pouco de humor á cociña tamén. O que? Un pouco de humor, un pouco de alegría. E hoxe, albóndegas de bacallau con salsa de tomate asado. Imos despois a máis puntar con un pouco de espinaca. Menuda receita. Apuntada aí, porque non son unhas albóndegas de bacallau o uso, xa veréis. Foron unhas albóndegas espectaculares. Para iso, temos por aquí moito verde, mirade. Mira. Perexil, espinaca, temos ceboliño tamén por aquí. Temos un pouco de allo, temos loureiro, temos ovo, temos mayonesa, xa veredes, temos tomates, temos bacallau, evidentemente, temos cebola, temos ceboliña para facer un topping que ides flipar. Un pouco de pemento e por aquí, que parecen moi parecidas pero non o son, fariña de amendua e fariña de garabanzo. Moi bons días, Lidia, como estás? Bos días, Iván. Ai, Dios mío, Lidia, que receita trae hoxe e que enerxía trae. Estaba comentando... Desde que estabas atrapando moscas. Para. Estaba comentando os compañeiros se ti coñecías. Eles sí, porque algún xa me dixo así. Pero ti coñecías o baile do pañuelo? Home, claro, sí. Amigo. Que non hai Somos da mesma quinta, Non hai que confundilo. É que non o parecemos. Parece claro. Moito máis xoven eu. E sempre me confundo. Non podemos confundir, eso sí, o baile do pañuelo co baile de locomía. Tamén. Loco, moito me gustaba a min a música. A música de antes sí que era música. Sabes por que isto sempre o din os maiores. O de antes era moito mellor. O de antes, xa verá. Pois o de antes non sei, pero a receita doxe do Estache Bo é unha auténtica animalada. Mirad o que temos por aquí, ademais, bueno, a ver, Lidia, mirade que sorriso. Mirade, espinacas. Que parecen acelgas do grandes que son. Vale, espinacas das boas, galegas. Perexil. Temos ceboliño para unha chea de cousas, verduras por todas partes. E, ademais, fariña de amendua, que sei que che gusta traballar, e fariña de garabanzo. De garabanzo, moi ben. Home, que xa me anda poñendo aí tal. O garabanzo, que é o mellor amigo de Lidia, pois está aí con tal. Non, ora en serio. Sí que vamos facer hoxe unha fritura con fariña de garabanzo. En vez de botar o pan relado, vamos meter un pouco de fariña de amendua. Estupendo. Buscando tamén un pouco de punteadas. O que imos facer tamén é unha salsiña nese guiso de tomate asado. Así que vamos a comezar con iso, se che parece, vale, que é super sinxelo, e por iso teño o forno tamén aceso, que é unha cousa ben bonita e que moitas veces non o pensamos, pero o forno dá moito de sí. Se queres despois facer un bizcochiño, unha bica, o que che dé a gana, temos xa o forno aceso. Ou un flan, que eu fago moito flan. Vale, coño máis verduriñas, os tomates, por exemplo, vai moi pasando, así non facemos tal, tomatiños pa dentro, vale, imos asar directamente todo. Moitas veces a xente punteas un pouco, pode facer despois así como unha rayiña, pero por si acaso, pero non é totalmente preciso. A moitas veces cando se ferve, sí. Cólleme tamén a cebola, ven, ese pemento, a cebola, eso sí, vouna a quitar un pouco, vouna a limpar enteiriña e vai tirar pa dentro tamén, así, chula, xa verás. E ese pemento vai ir así. O que pasa é que este pemento eu pensei que o lavara, pero non o debín lavar moi ben, así que non pasa nada, nos facemos o seguinte. A veces tamén me equivoco, A veces tamén me equivoco e deixas un pouco de terra aí ou directamente pensei que o lavara non o lavara. Bueno, pero facémolo agora, non pasa nada. Así que nós, o que estaba a comentar, é que vamos a asar perfectamente estas verduriñas. E despois imos triturar todo, e isto vai ser o propio caldo de cultivo para esas albóndegas de bacallau. Vale? Albóndegas de bacallau que ademais son ben sinxelas de facer e vamos tirar millas. Vale, facemos isto, ti. A ver, así de primeiro, que che parece a receita logo? Non, pareceme ben, a priori que empregues, bueno, primeiro que son fariñas sen gluten, polo tanto, podes comer máis xente. Damos aí. Aumentamos o consumo de fibra tamén, empregando estas fariñas. Pensei no moito con eso, o do consumo, e sobre todo pa xente da celiaquía e tal, pero tamén porque o garabanzo a xente non está acostumada, pero, por exemplo,
pescado pequeniño ou estas cousas, sempre cando fago unha parrochiña ou tal, fago a fariña garbanzo e gústame moito máis. E que dá outra textura, ademais. Crocante, moito tal. Hai que ter tino, despois xa o falaremos tamén, hai que ter moito tino, por qué? Porque moitas veces, se o deixas aí como outra fariña, rapidamente sumidece e despois queda mal. Hai que facer rebozar e pa diante, directamente, vale? E ademais a fariña de amendo aporta calcio tamén. Que Home, aí está, comentamos moitas veces que é unha fonte de esas calcio. cousas tanto non sei, pero xa, calcio, vale. E que A máis? base da salsa son verduras, que pareceme ben, temos aquí unha Unhas torada de espinacas. Unhas espinacas, que outro día falabasme das espinacas e de Popeye, que iso era un mito. Como vai a historia? Bueno, é que hai a veces erros que se fan famosos co tempo. E foi que ao finais do século XIX un científico alemán pois estudou o contido en ferro das espinacas. Ajá. Pero confundiuse a hora de pasar o dato e colocou a coma no sitio que non era. Entonces, creuse durante moitos anos que as espinacas tiñan 10 veces máis cantidade de ferro do que realmente tiñan. E ademais popularizouse o tema con Popeye, que se comentaba que Popeye estaba forte porque comías moitas espinacas que tiñan moito ferro. Eso como que non? Pois non, teñen outras cousas. É estupendo comer espinacas, Están boísimas. pero non teñen tanto ferro como se pensaba. O sea, o tema foi un tipo poñendo unha coma onde non era. Sí, confundiuse poñendo unha coma. Flipo por colores. Mirad aquí, un segundo, comas á parte, metemos isto. Eu, como a case sempre, un pouquiño de aceite. E daqui pro forno directamente, un segundiño, Lidia, que veño agora. Vale, increíble o das espinacas, Ostras, o das espinacas e sobre todo o de que houbera alguén que se equivocara, que eso pode se pasar calquera, eu sou o primeiro a equivocarme, pero que eso chegara a que a equivocación seguira subindo e que todo o mundo pense que era un dos alimentos con máis ferro do mundo, pensa non? que estamos a falar de finais do século XIX, no 1870, unha cousa así, claro, non tiñamos os ordenadores nin a inteligencia artificial. Vale. Igual non sei se estaba escrito a man ou vai tentir saber. Vamos por aquí. Mira que teño por aquí eu. Vas flipar. Vou facer unha historia ben bonita. Imos picar o noso bacallao, vale? Isto vou meter por aquí. Cólleme o allo tamén. Antes de nada, vamos coller o allo. Eso é. Imos darlle unha machucadiña. Así vamos para dentro. Ao final, facer unha albóndiga, e isto falo moitas veces, é bastante importante a nivel, pois, por exemplo, rapaces e compañía, xente que non lle gusta moito o peixe, non? Creo que disfrazar, que non é a mellor das opcións moitas veces, pero sí, para ir metendo e despois dicirlle, sempre falar, son de bacallao, non enganar, ollo. É o que che ia a matizar, xustamente. Cambiar a forma de ofrecelo, decir, pero sabendo que son albóndegas de bacallao. Sí, bueno, eso a min moléstame. Eu recordo, teño unha anécdota, a ver se está, porque meu tío Manuel, estou seguro que está escoitando hoxe, voulle rifar un pouco. Eu recordo que tiñan unha potriña, pois encariñáronse os meus primos, que a potriña mataron para comer. Ai. Porque era para comer. Non era que tiñan aí por aí e tal, era para comer. Pero a cativada, os meus primos tal, tiveron aí unha semana, ai, como mola, era o primeiro cabalo, había vacas e tal, pero claro, isto ten pasa moito. Os rapaces había 100 vacas e non pasaba nada, pero 100 non habría, pero ver un cabalo, que cousa tan bonita, que cousa tal. E despois, para que cando comeran, non lles dixo que era cabalo. Vale? Eu quedoume eso. Pero eu era pequeno tamén, pero pensei moitas veces cando falamos cousas desas e digo, home, pois mira, seguramente era moito mellor dicirlle que era cabalo, vale, que era unha potriña, que era todo o que fose, que era para comer, que se podía comer, e que elixiran os rapaces. Porque despois quedan traumas. Vale, quedan cando como que me comín eso, como que tal? Colles así como un plan, eso non é, non enganemos a ninguén. Hoxe, albóndegas de bacallao. E o que facemos é, proba esta albóndiga, xa veres que hoxe fixen o bacallao dunha forma diferente que estou seguro que che vai gustar. Proba o rapaz e di sí ou non, e a partir de aí xogamos, non? Un pouco tamén con esa historia, eu creo que é importante. Está estupendo eso de ofrecer diferentes xeitos de cociñar os mesmos alimentos, non? Eso está estupendo sempre, porque ás veces é unha cuestión de que non nos gusta a textura, é como teu cas espiñas, que sempre contas. Home, sí, é algo parecido, díxeme colle la tábua. Por que parecido? Porque eu collín unha manía, pero a mí non me... A verdade é que non... Bueno, é que non quero poñer a miña nai nesa tesitura. Xa, fuxeches ao teu tío Manuel, a tua nai, está toda a familia con... É que a miña nai... Non, porque iba a che dicir eu, porque isto é certo. Isto son cosas personales, por final pasamos tanto tempo xuntos e tal, con vos, que sabemos un pouco a vida de cada un, pero é certo é que miña nai naquel momento
non me obrigou, pero eu quería escoller, como a un pequeno, quería botar todo o bolo alimenticio, non quería... Non, eu dixenlle, sí, con meu peito de 5 anos ou de 6, pois trago, E dixo ela, pois traga. E o que nunca pensou é que eu era tan tonto que tragara, e traguei. Xa apuntaba maneiras. Xa apuntaba maneiras, tal cual, non había... E traguei espiña, hecho que hai. Bueno, isto é increíble. En formato albóndegas xa sabemos que non vai a levar espiñas, e, por exemplo, para a xente que ten a teima cas espiñas co peixe, pois... Primeiro, non vai levar espiñas, porque eu normalmente este tipo de tal xa llas quito, vale? Isto é unha cousa importante. Cando facemos estas cousas, de feito, collo a táboa directamente para facer isto, vale? Vou meter eses allos e ese bacallau aí, para facer todas esas albóndegas, mirade como vai ir, vale? E normalmente, para que vexades, aquí moitas veces, mira, ven por aquí, que ti tamén o podes ver perfectamente, Lidia, aquí, vamos tocando, metemos a palpo, isto xa non son lomos, son supremas, non dese bacallau, pero aquí, se te das conta, hai como unhas pequenas espiñas. Eu o que fago é coller rapidamente isto por aquí así, fago outra tinada por aquí así, e as espiñas, vale, quedan dese lado. Vale, mira, deste lado. Isto deixo para un caldiño para despois, dame igual, nin o toco, non me voy a poñer ahora a limpar eso. E hoxe, sobre todo, querendo e facendo tamén, pois como facemos sempre, un pouco de cousas ben feitas co peixe, non vou cocer o peixe para despois volver a fritir. Cando o bacallau queda así ben cruiño, despois faz ese guiso, como vai co tomate asado, que está así xa fervendo, se damos unha doble cocción, vai quedar demasiado seco, non? Mira, aquí tamén ten outra. Quedou aí, unha pouquiña, e vai, os dedos son maravillosos. De todas formas, como vou pulir, malo será. E sempre que comas pescado, isto vai para todos, sempre que comas peixe, vamos, por favor, inda que che digan que vai perfecto, non trajes sen mastigar, non? Porque máis de que é malo para o estómago, non trajes, non vai a ser fixo albóndegas, o Iván vou comer. E se as pillas así, é como os paxaros, como se fora tal, botas para dentro como un verme, ten moito cuidado porque me podo equivocar. E que pasa se me equivoco? Tragas espiña ti. Veña, isto pa aquí para dentro, perfectamente, posto, imos facer a nosa zaragallada con ese bacallau, mirade que cousa chula, temos por aí e aquí vai, vale. O trebello este como sempre, vale. Eu sabía hoxe que ibas a estar contenta, co prato. Non me digas por qué, pero empecé a ver toda esa barallada aí metida e dixen, bueno... Vexo que vas tomando nota. Home, sí, pero xa dixen máis dunha vez, Tomo nota e moita nota. O que ti que tirías que facer é tomar nota de min é darlle ese toque de locomía que falamos, ou tal, darlle un baile. Porque agora ven o Tequele Show, ven o nosa trituradora, hai que darlle un toque tamén. Isto é un programa de cociña e baile. Ai, sí, non sabías, pero tú que... Claro, porque non che podo dicir todo así de primeiras. Pero, a ver, isto, aí. Vamos aló. Pulimos. Acordadevos cos robots estes. Hai que tocalos de vez en cando, é dicir, vamos facendo unha cousa tal que así, apuxando a ese peixe para baixo, que debe quedar, vale, picadiño, pero tampouco ten que ser marmelada, pode levar un par de cachos, non pasa nada. Despois a fariña e todo eso vai nos a meter das boas, xa veredes, aquí un pouquiño máis, veña. Vou tocando, mirade isto. 2 gardenias para ti. Ten o allo, xa vai quedar ben tal, o allo tamén, como case sempre, poderíase picar, pero mira, aí está, a zaragallada feita, non moito máis, vale? E aquí temos isto tamén, facemos unha cousa tal que así, e empezamos co todo movido das albóndigas, mirade, para aquí che vai, metemos todo xunto, importante, esta limpada cas maus, con esta pastiña que se vemos xa casi se quere prestar a facer as albóndegas. Con que vas a ligar? Con eso vou ligar agora. Con que máis? Vou a ligar co ovo, vale? Hoxe non vai levar pan, por o tema do pan relado tal, cun pouco desa fariña, vale? De amendo, neste caso, outra para rebozar, así que pon aí xa se queres, xa me vas axudando exactamente, ese ovo, allo xa ten, e por suposto, a min sempre herviñas, é dicir, ese perexil e tal, vai para dentro tamén agora picadiño por min, xa verás, mira, isto. Empezamos a tinar, pensa, albóndegas, vale, pero que non se xan tampouco de bacallau, que non, un pouquichiño, que quero máis despois, máis lle boto, pero por agora, isto quedou así. Píllame o ovo, porfa. Directamente ovo, eso é, metemos aquí, isto para despois pas cascas, metemos esta historia aquí, eso é. Tiramos fora isto por aquí, que despois miramos. Ben, e agora, a maionesa, por favor.
Esto sí que está desflipando, Mayonesa. Oxe, estou moi cantarín, Sí, non. De feito, tan cantarín que ti estás así. Tafle. Mayonesa, dalle aí o corpiño. Taca, taca. Vale, un pouco. Isto sí que é importante. Tamén, imos mirando. Despois, cando faga a zaragallada enteira, miramos se que me gusta ou non me gusta. Aquí, isto, así. A mayonesa iba na masa, pensaba que ia a... No, esa sabía. Mira, esto sí, esto fora, que poderíamos empregalo. De feito, mirade, pro caldo aí. E agora, voulle meter unha boa batida. Ceboliño, e ben de verde. Isto vai a dar un toque fresco, moi fresco, ás albóndegas, e a min, personalmente, encántame. Se non lle queres botar albóndegas al igual, Isto sí que non é preciso, igual que a mayonesa. O que sí vai precisar, 100%, se non é o pan relado, esa fariña de amêndoa, que podería ser da Belá, Da Belá, eu que sei, de castaña. Igual máis suave o de amêndoa, non? En plan, a min, bueno, teño aí, moitas veces eu preparo, vou mirando cousas, que se tivera outra fariña, iba outra fariña, e listo. E non lle botas sal, non? Sí, voulle botar un pouquichiño de sal, e un pouco de pementa tamén, sí, por suposto. Vale, mirade, dirás ti, boa, pero moita erva lle bota. Sí, porque eso métese e fai ese frescor dentro que despois, sobre todo, pensade que isto vai ir cunha, aquí hai un par de fíos, vai ir cunha salsa de tomate asado, que ten cebola, xa que ten historias. Entonces, bueno, é importante que teña das súas, Vale, eso así, perfecto. Das súas, ben de sabor. Se ti despois colles e non punteas, como que para que entendamos na casa tamén saibamos por que facemos as cousas, esta albóndega xa por si sola podería ser sabedora, pero se metes unha salsa de tomate, facemos que acompañe moito ou que sexa protagonista a salsa de tomate, despois a albóndega non ten moito sentido. Se ten ese toque a bacallao, ese toque a erva e tal, sempre vamos a ter un pouco máis de protagonismo no noso prato. E hoxe a salsa está moi ben, é maravillosa, vai acompañada con esa espinaca, pero o certo é que nos gustaría que tamén teña protagonismo, vale, esta historia. Así que, albóndegas, o poder, chisco de sal, punteamos. Isto ten que levar un repouso. Recordade que a fariña da amêndoa, igual que calquera outra fariña, ten que ter un pouco de humidade, non ten que coller esa humidade porque está algo máis seca, e o que facemos nós é deixarlle un repouso. Mira, con isto mesmo. E empezamos a traballar nela. Mirade. É verdad que vou traballar cas maus eu tamén, porque isto das maus é increíble, pero a veces, para non manchar así de primeiras e ver un pouco como vai, e sobre todo pensar que despois leva ese repouso, 15, 20 minutos. Nós neste caso, vale, faime unha cousa, un favor, teño na neveira un pouco de xeo, cólleme xeo na neveira, porque vou facer outra cousa, hoxe imos puntear, de feito, unha cousa maravillosa, que é darlle ese toque crocante a cebola, e o topping, xa verás, isto tamén lle vai gustar. Vou coller un cunco. Vale, eso é. Que lle pasou? Vou coller un cunco. Non hai un cunco con xeo. Non, está na neveira, xa o teño preparado, creo, Vale. A ver, ti mira, a ver, pero eu creo que sí. Ai, sí. Sí ou non? Ah, amigo, vale, xa me parecía. Claro, es que... Vale. Non, porque eso é verdad. O que prepara todas esas historias son eu. Despois eu digo, lle vai ali. É verdad que non ten por que sabelo. Mira, textura. Mira de isto. Vale? Xa empeza. Xa está como forma, non? Pero necesita que esa améndoa, que lle vou a puntear un pouquichiño máis, vale? Esa améndoa colla esa pouquiña de humedade e empece a facer das súas. Ollo, que a receita doxe pinta moi ben. Non vou precisar máis tampouco. Veña, facemos ese pequeno repunte con isto. Aí che vai. Eso, Agora sí. Mirade que se poñemos agora máis e máis fariña na casa, entendede? Porque creo que un pouco máis duras tamén. Esos 15-20 minutos de repouso é o que vai facer que isto calle un pouco. Así que, eso, para aí. Mayonesa, para aquí. E con ese xeo, xa verás. É un chisco de vinagre. Collame a ceboliña. Imos facer o que facemos máis dunha vez. Mira, este toque de vinagre chulo, un pouco de auga, e vou facer o corte mítico de pluma. Vale, xa verás. Bueno, o corte de pluma, xa verás, Isto é para que despois, estaba pensando, na casa dicía, bueno, eu creo que temos que facer un pouco unha receita pois cas albóndegas, pero xa fixemos albóndegas. Estaba mirando no meu libro de recetario e tal. Como fixen as últimas albóndegas? Estas foron así, pois estas foron de outra maneira. E como iba con espinacas e tal, que lle pollo por riba? E dixen, esas espinacas, esa salsa de tomate, esa albóndega, e de repente, mirade, dentro, por riba, cando estexa feito, voulle meter esta cebola aí, crúa, pero suavizada,
e ben crocantiña gracias ao xeo. Recordamos a técnica do xeo, vale? Que é a técnica do xeo? O que estamos a facer aquí directamente é facer un corte de pluma que lle chaman, ou como que irá, de xuliana tamén valería, nesta ceboliña. Con esta ceboliña, ese pouco de xeo o que fai é darlle, pois, turxencia, que se chama, turxencia, dureza, como frescor. E se por riba a deixas macerando, como imos facer, mentras acaba aquel tomate, aquel pemento, aquela cebola que recordade que temos por aí, se a metes con un pouco de vinagre e auga, o que lle quitamos é máis dureza, entonces queda unha textura super guapa, pero directamente como que non che vai a quitar protagonismo no plato, sobre todo nesa albóndega, que ese sabor do bacallau vai estar moi tocada. Así que, deixademe aquí, que eu acabo de afundir aquí esta cebola e un pouquichiño de auga para que repouse, colla, quite dureza e quede ben crocante. Deixamos que ese tomate se acaba de facer para despois triturar a salsa e botar as espinacas e nun chisquilichasqui estamos aquí acabando a receita. Vamos allá! Ne. Que? Vaya como lle dá aquí o aparello a nosa amiga Lidia, Xa podes apagar, creo, Ou que? Mirade, nós, aquí, albóndegas, facendo nas últimas xa. Isto é unha auténtica maravilla. Mira, non confiaba. A primeira vez que meto a améndoa e non confiaba moito, dicía eu, e como quedarán? E como non quedarán? Brutais! Xa se vou dicir eu agora. Home, ti sí, porque tires de bodente. Non vales. Últimamente estou me dando conta que tires tan de bodente como a min. Gústache todo, macho. Todo, dis. Non son moito de carne. Mételle un entrecote con menel como rilla. Vamos, aquí temos todo, eso sí, boliñas feitas. Mirade, limpo mouse. Teño aí tamén frindo as últimas. E temos ese caldiño que fixen, que non foi caldo, que é a salsa das verduras asadiñas, vale? Todo feito. Espera, vou facer un pouco de sitio. Esto fora. Veña. O loureiro que se vai para aquí para que non me olvide. Esto, mira que facilidade, E o que facemos é o seguinte. Collemos aquí para fritir. E mira como se van poñendo louriñas, que se me poño a falar con vos. Tacatá, veña, perfecto. Botamos esas últimas, ese aceite, no seu... Cuidado cas frituras, por favor, pero mirade tamén a fariña de garabanzo, que moitas veces eu métome con Lidia, pero de verdad, isto xa o empregaba moitísimas veces, faltame o testigo que me deixou outro día do tema da pasta de garabanzos, pero isto para min é maravilloso. Sempre mínimo, vale? Deixademe aquí, facer a última traballada e pa dentro. E sempre ter cuidado entre que botamos unha tanda e outra que non chega a botar ese fume branco. Por suposto, do aceite. Podemos retiralo incluso do lume se vemos que vamos a tardar. Por suposto. E isto, recordade, poñémolo e na hora, no momento, pa dentro. Que non queden aí 50 minutos porque despois fai un calduxo que non mola nada. Veña, últimas postas. Mira que chulas están a quedar. E agora o que facemos nós é o seguinte. Darlle lume a esta historia. Mira. Pa dentro, vamos, e o que? E esta salsa maravillosa. Isto, sempre unha pingueira para bolear mellor e temos feito absolutamente todo. E aceite en cantidad para fritir como Dios manda. Isto vai ir para aquí nun segundiño. Vale, podes desmontar ese chollo, xa non preciso, moitas grazas. Pono atrás, directamente, non te volvas tola. Vale, e aquí, isto para aquí. Mira que equipazo facemos. Agora, nós temos unha salsiña maravillosa de tomate, pemento e cebola, vale? Punteamos de sal, por suposto, e hai unha cousa que estaba a pensar na miña tixola, na miña cabeza, que a miña cabeza é tixola tamén, e teño un pouco de caldo na neveira. Mira a ver se hai un bote, xa verás. Caldos que te quero, caldiños que te quero. Hai uno, trai pa aquí. Porque cando Iván fai caldo, sabe Dios pa que serán, pa que tal... Aí estás, xa verás. Mira, última de todo, tandada de albóndegas xa fritidas. Deixamos ese aceite que xa apago totalmente. Veña, xa estaba. E agora, o que fago é escorrelas nesa servilletiña e van pa dentro. Pa dentro, xunto con esa salsa que está... Oxo, cuidado aí. Que está bastante espesiña, non? Bastante bonita. Pois o que fago é ter aquí caldiños que desconxelei outro día, un pouquichiño, en 2 ou 3 días na neveira, vanse... Que é de peixe? É de peixe. Ben! Pero se fora de polo non pasaba nada. Un pouquichiño dese caldo. Aí, un chisco de sabor a peixe que mete medo. Veña, vamos a poñelo por aí.
de feito, o que quería facer é así. Isto na miña casa, miña nai fai sempre. Como? Aprende dos teus pais, aprende de aproveitar. Aí estamos. E o que fago é algo tan sinxelo como isto. Mirade, poñemos isto por aquí que van a ir. Se me posa que a remexer, sí. Por favor, para qué? Porque senón isto, como é tomate, está así un pouco espesiño, vai empezar a hacer... Eu fago o seguinte, mirade. Como vas a facer as Que bonito. espinacas? Aí para dentro, directamente. Como, canto tarda unha espinaca en facerse? Nada. Nada, macho, nada. 3 minutos. 3, 2, de feito. Estes brotiños igual non, porque son mellor para comelos un pouco escaldados e tal. Mira, eu creo que con eso é máis Bueno, que que temos suficiente. que lembrar que menores dun ano non deben comer espinacas e acelgas, que xa comentamos fai tempo, pero como recordatorio. Como recordatorio, sí, porque cal era a sustancia? Teñen nitratos que unha vez inxeridos convértense en nitritos. En bebés, polo seu tamaño, son susceptibles a poder recoller unha enfermidade que non é habitual, pero que pode ser grave nesta idade, que se chama metahemoglobinemia. Meu caso, me teño que aprender esa palabra morra miñoca. Mirad aquí, a meta non sei que vai chegar esta auténtica espinaca a fundirse nesa salsiña bonita. Xa veredes que a máis ten auga tamén. Ainda teño un pouco de caldo ali por si preciso, vale? Pouco a pouco mirade que isto que está a ferver é remexendo directamente a nosa compañeira. Non, vai. Non quero quitarche protagonismo, hoxe estás facendo increíblemente Claro. ben. Porque eu vou facer unha cousa. Mirade, aquí che está. E mira, lembramos tamén para quen ten o sintrón que si fai cambios bruscos no consumo de espinacas ou de acelgas ten que informar no seu centro de saúde para axustar o sintrón. Vale, perfecto, eso tamén interésame. Isto a veces en vez de cociña parece a consulta da doutora Pepis, porque empeza a estar... Aí hai un montón de cousas que non sabemos. É moi importante saber de saúde. Falo moitas veces destas cousas porque comer saudade é. Vale, aí temos directamente iso. Despois aquí hai un pequeno truco moitas veces que é deixar de abanear. Un segundiño de nada, mira, perfecto, estaba maravilloso. Se queremos un par de espinacas máis, botamos ya. E o que facemos é que empece a coller esa calduxada toda, vale? Esa cousa bonita, porque ese bacallao con esa fritura está prácticamente feito. Eu, se empezar a comer, xa lle daría aquí, nós, 1 minuto, 2 minutos máis, se queremos algo máis de espinaca tamén, un pouco de caldo, e acordademos, punteamos con aquela cebola que tiñamos aquí, e nun chisquilichasqui, estamos lambendo. Me gustou, Para flipar. Dame un poquichiño máis de espinaca, veña, vamos a meter ya. Hoxe cociñamos albóndegas de bacallao con salsa de tomate asado e espinacas. Comezamos poñendo os tomates, o pemento e a cebola nunha bandexa para enfornar uns 40 minutos, ao mesmo tempo que metemos o bacallao xunto cun par de dentes de allo dentro dunha picadora para meter nun cunco xunto unha pouca de fariña de améndoas, maionesa, perexil, ceboliño, sal e pementa, mesturando con xunto para deixar repousar. Mentres, cortamos a ceboliña para meter nun cunco con auga xeo e un chisco de vinagre. Coas verduras feitas, voltamos para triturar os tomates asados ata conseguir a textura desexada, ao mesmo tempo que facemos as albóndegas, pasándoas por fariña de garabanzo para fritir nunha tixola con ben de aceite. Agora, engadimos a salsa a unha tarteira xunto cunha folla de loureiro, un pouco de caldo de peixe e incorporamos as albóndegas, xunto coas espinacas picadas, deixando que se integren todos os sabores. Só queda empratar o conxunto coa ceboliña por riba e a papar! Vamos que tocan albóndegas! Mira que pintaza. Caramba, Escoita, porque ao final as cores tamén entran polos ollos. E ti, na casa, atrévete con todo. Hoxe, albóndegas de bacallao. Xa veredes, un pouco de espinaca, unha salsa de tomate asado e por riba unha ceboliña encurtida. Non, pero suavizada, con todo sabor. Para que agora... Amigos, comamos, papamos e disfrutemos, como sempre, no está chebo. ¡Auriño!